divisa, Extremadura, arraia, baliza, beira, demarcación, división, extrema, limiar, limite, marca, marxe, raya, separación, marco. Soy chefía de solteira, quedé con todo que miña nai tiña. Herdei a casa, ojo al pomo e la eira, tiña unha leira estremeira camiña. Unhas pedras nos extremos, iso xa era da miña veciña. Pouquiño a pouco iría medrando, do camiño to postera viña. Aquí comeza o marco, só para aqueles que lles gusta atravesar as fronteiras políticas na busca de vivencias e de novas aventuras reais. Se és dos que lles encantan o lado da lá, este é o teu programa. Ola, ola, eu son Germán Estévez, o Germano á portuguesa, e seguro que xa me coñeces polo proxecto radiofónico de Galiportus. Directamente relacionado con el, comezamos aquí a serie do Marco, dedicada a coñecer de primeira man realidades e curiosidades transfronteirizas, principalmente galaico-portuguesas, mas non só. Hoxe comezamos con a fala do Xálima, no noroeste da Extremadura española. Logo de décadas de estudos e de debates, aínda non se sabe certo cal é a orixe do que parece ser un dialecto do galego similar ao oriental, ou do bloque oriental, que hoxe se fala nas montañas de Ourense ou de Lugo, con trazos astur-leoneses e a escasos kilómetros da raya de Portugal pola serra cacereña de Gata. Este tremendo algoritmo son 3 aldeas: San Martín de Trebello, Asellas e Valverde do Fresno, e uns 5.000 falantes orgullosos da súa idiosincrasia e da súa fala. A 4 horas de coche da Galiza física, aínda que ben preto da Galicia emocional. Ben, e ata ali fomos investigar ata os territorios da fala, no norte da Extremadura española, no norte de Cáceres. Ir pola rúa é un espectáculo, encontres con quen te encontres. Aquí un exemplo. Estamos en San Martiño, aquí no Val do Xálima, con Martín e con María Pilar. Moi boas, Martín. Boas tardes. Vostede fala, é daqui de San Martiño e fala mañego. Falo mañego, ya nací e criado aquí en San Martín. Moi ben, toda a vida por aquí é casado cunha galega, non, Pilar? Sí, unha gallega de Mazaricos, da provincia da Coruña. Cantos anos leva aquí? 49, ya va a fer 50. En marzo 50. E que fala xa? Xa non sabe se fala galego, se fala mañego, castellano? Todo mezclado. Non sei seguir o gallego ya, tantos anos levo fora. Sí, sí. Tivemos 4 anos tamén en Mairil, ali nos coñecemos, e nos casamos e viñemos, me foi para Holanda e depois já nos viñemos e nos quedamos aquí no pueblo de San Martín. Como é vivir en mañego? Como é o día a día? Falanse normalmente aquí ca xente en mañego? Si, falamos en mañego, todo aquí, se non venen forasteiros, falamos mañego. Ajá. Sí, sí. Teño un nieto que ten 23 anos e fala mañego completamente. Ha nacido aquí e fala mañego. Ajá. E tenemos un fillo solo, que ya ten 48 años. Ajá. 48. Moi ben. Como ven a situación do mañego actualmente, na xente nova, sobre todo? Ben, siguen o dialecto. Ben. Sí? Ben, fálanos, sí? A xente nova? Sí, a xente nova, sí. Na escola falan castellano, pero despois, entre eles, falan mañego. Moi ben. Como é a relación cas outras aldeas, con ellas e con Valverde do Fresno? Moi ben, moi ben. Falan tamén outro dialecto parecido, pero non é igual. Falamos, son 3 dialectos diferentes. Sí, de Valverde, Asellas e San Martín, pero cada un ten o seu dialecto. Ajá. E cando se coñeceron vostedes, que falaba? Vostede en galego e vostede en mañego? Non, falaba en castellano. Estábamos en Madrid. A coñecí en Madrid.
E falaba castellano, le falei castellano, e ela sempre me falou castellano. E despois xa pasaron ao galego e ao mañego. Sí, despois ya así todo mezclado. Aos pequenos custalles un pouco máis, mais tamén falan. Estamos aquí en San Martiño de Trebello con Rubén. Hola, Rubén. Hola, Cantos anos tes? Novi. Tes 9 anos. Falas mañego? Sí, a veces. Fálalo cos teus pais, coa tua familia? Non, pero por o lugar sí. Sí, fálalo cos amigos. Sí, Estudias aquí en San Martín? sí. Moi ben. Dime un pouco, pois, como é o día a día por aquí nun sitio tranquilo como San Martiño. Pues te levantas para ir al colegio y después con los amigos sales por la tarde a jugar al fútbol o a dar vueltas por el pueblo. Moi ben. E en mañego como sería? Eh, Levantas pola mañá? Me levanto por la mañana a escola y después por la tarde me voy a jugar con mis amigos a fútbol. Moi ben. Cal é o... Entendo que o teu deporte favorito que dixe o fútbol, non? Sí, E cal é o teu xogador favorito? Messi. Moi ben. Que che gustaría ser de maior? Futbolista. Achegámonos á Casa da Cultura de San Martiño a falar con Marta, que xa nos vai explicando con orgullo o que significa vivir coa súa fala e a necesidade de mantela e transmitirlla aos novos. Moi ben, estamos na Casa da Cultura de San Martiño de Trebello, estamos con Marta. Hola, Marta. Hola, buenas. ¿Qué tal? Unha maravilla falar contigo na Casa da Cultura, através tamén na Oficina de Turismo. Contame un pouquiño cal é a túa actividade no día a día e como te desenvolves en Mañego. Pues sí, aquí todos os que vimos en San Martín falamos o mañego, que é unha mezcla astur-leonés, galego-portugués, de todos os homes que viñeron se fido esa mezcla. Y bueno, pues en Valverde del Fresno tamén falan valverdeiro, en Alsellas lagarteiro e aquí mañego. E a verdade é que pues, é ya un idioma, ya está considerado como idioma e pues non se perde, se transmite de padres a fillos e pues todos os ciudadanos de San Martín o falamos. Sí que é verdade que en a biblioteca estamos tamén con concursos, fendo muitísimas actividades e xogos para aqueles da galitos que os seus pais non se lo han transmitido, pues tamén que poian pouco a pouco pues familiarizándose con a lengua e dir falando tamén. E temos aquí muitísimos concursos que estamos fendo con os críos para motivalos a que isto non se perda, ¿no? Que é o objetivo que temos, que é un tesoro que temos e hai que conservalo. Canta xente sodes en San Martiño? Temos habitantes, temos 850 ou así habitantes actualmente. E prácticamente a maioría pois os falamos. No cole, cantos rapaces hai? En o colegio agora mesmo actualmente temos o director que fala valverdeiro e a maestra de educación infantil que tamén fala valverdeiro, que viven en Valverde. Pero os demais ya pues, son maestros e maestras de fora. Pero sí que é verdade que os críos en o patio, entre eles si falan o mañego, e logo ya en clase, pues ya no, pero entre eles, en o patio, en así, algún xogo, en excursións que fallan, si falan entre eles o mañego, o sea que... Falábamos en Valverde tamén con digamos, o secretario da fala, dicíanos que está a dificultade un pouco da gramática, non? Igual, sí que no oral está a cousa sentada, faltaría un pouquiño a cuestión de escrita, non? Sí que é verdade que a hora de escribilo, pues hai dificultades en algunhas palabras, mais creo que hai algunha palabra que sí que meto un pouco a pata. Cando escribimos por WhatsApp ou así, sí que é verdade que temos agora os dicionarios que han feito en infantil adaptado e para primaria e logo os adultos. E, bueno, pues algunha palabra que non sepamos, pues recurrimos a eles e ya está. Pero sí que é verdade que, bueno, falando, pues de maravilla, pero escribindo hai algunha cosiña que sí... metemos un pouco... Recoñeces rapidamente, Marta, quen é de Valverde, quen é das Sellas e quen é de San Martiño, non? Simplemente abrir a boca. Madre miña, sí, cada pueblo ten cada variante e sí que é verdade que en as Sellas pues, teñen palabras diferentes, pero que soy de aquí de San Martín, me voy a Sellas, falo mañego e ele me fala lagarteiro e perfectamente nos comunicamos, aunque haya variantes diferentes. E na oficina de turismo, que é o que che conta a xente, os turistas que veñen, que dan sorprendidos pola fala, que che comentan?
Hoxe mismo había un home que é verdade que me subi rango así maior de xente, a maioría, e pois me venin de moitos sitios que queren información, que se quedan alucinados cando van por as calles e ven os carteles, ¿no? Con a calle en castellano e en mañego. E claro, queren saber de onde ven esa lengua, de se a falamos todos, como se transmite, ¿no? Entonces se quedan alucinados cando les damos información, tanto queren en papel para poder eles leer e tal. E en a oficina temos tamén pois textos escritos en mañego e só levan para casa e vamos, quedan alucinados con que temos un tesoiro que hai que conservar. Que vos sentides máis próximos de Portugal, porque estades a nada, a 20 minutos, ou de Galicia un pouco pola cuestión de que posiblemente a fala está moi relacionada co galego, ou do astur-leonés, é dicir, estades aí como nun encrucillado, nun cruce de camiños, non? Sí, como é astur-leonés, galego-portugués, sí que é verdade que cando venen aquí xente, turistas de Portugal e de Galicia, eles me falan en a oficina en Portugal e en galego, e eles falo en mañego, e es que me entenden perfectamente, o sea que máis ben en portugués e en galego donde máis nos comunicamos. Eles me falan desa maneira e eu a eles e nos entendemos perfectamente. Como ves o futuro, a última, Marta? Como ves os anos daqui en diante para transmitir un pouco a fala? Que problemáticas ves? A ver, sí que é verdade que aí que estou aquí traballando nunha biblioteca sobre todo, penso que pouco a pouco fai, sobre todo os críos agora de infantil e de primaria, les custa moito. Entre eles, incluso comigo, que saben que soy de aquí, en a biblioteca femos actividades e directamente me falan en castellano e pero como pode ser isto posible? Non, hai que mantelo. E iso o problema pois é que moitas veces os pais en casa non o falan, ou mesmo no colegio tenen aí como un lío de que os maestros me falan castellano e tenen aí como un pouco de descontrol, non? Algúns me falan castellano, outros e pois ese é o gran problema que temos. Por iso que hai que fele, pois en este caso, que estou aquí na biblioteca, motivar aos críos a que sigan falando, fendo actividades, xogos, e desa maneira pois intentamos que non se vaya perdendo, porque senón pouco a pouco é verdade que os galitos pequeninos les custa. Tamén en San Martiño visitamos a tenda de Xulián Carretero, o tío da fala. Un tremendo activista lingüístico e un comercial auténtico apaixonado da súa terra e dos produtos que se extraen dela. Estamos en San Martiño de Trebello, nunha das 3 aldeas da fala do noroeste da provincia de Cáceres. Continuamos aquí, estamos o tío da fala, estamos con Xulián Carretero. Moi boas. Bos días, que tal? Unha maravilla ver un pouco o teu activismo lingüístico. Antes de nada, quen é Xulián? Como é a túa relación ca fala? Bueno, a nosa relación con a fala é o que nacemos, o divulgamos, o falamos, o conservamos e todo mundo falamos. Sempre che falaron na casa os teus pais? Sempre, aquí sempre estou mundo de pais a fillos é como falamos e se mantén e se sigue mantendo. Un pouco polo que estamos vendo estes días, en San Martiño a maioría da xente fala habitualmente entre sí, ainda que os nenos cada vez lle costa un pouco máis, non? Non, mira, o 100% da xente entre nós o fala, Valverde, do Fresno, as Illas e San Martín de Trebello. É o único que hai unha comunicación excesiva e a non ter cooficialidade, que aquí dimos cooficial e hai, para que se entire máis de un, e non está registrado. Entonces, a xente, os nenos, teñen unha comunicación moi excesiva e aí, por exemplo, por dicirte algo rápido, aí digo, voy a cerrar esta ventana e di ventana. Entonces, ese é o problema da fala. Pero todos os nenos falan a fala. Iso que se di que está castellanizándose é diferente a algunha palabra. Pero perdendo, si non. Gustaríame un pouco que me fixeras unha pequena guía aquí na túa tenda, bueno, por decirlo así, no teu comercio, tes produtos de todo tipo, e a nivel de vocabulario é moi interesante para que comparemos un pouco co galego oficial ou oficialista e vexamos un pouco o que tes. Antes de nada, tes tabacos, non? Bueno, temos o estanco, e logo a partir do estanco vendemos o orujo ilegal, porque claro, non convalida unha coisa con outra, pero os recaudadores de impostos sabemos como este estado. Bueno, o que vamos é que aquí é terra de alambiqueiro, Valverde, as Illas e San Martín é moita tradición. Os produtos de aquí, por exemplo, por dite o prato típico é a pibita con berza, que son as berzas con trozos de peduncho,
Matanza. Parecía o caldo galego, pero un poquito máis de montaña, máis forte. E logo produtos representativos, o viño da Tinaixa, o queixo de cabra de ceniza, bueno, os viños de por aquí. A ver, un pouco como aí en todos lados, pero se algo somos coñecidos é o aceite de oliva. Nós temos un aceite de extracción en frío, Manzanilla antigo de Bancal. Nos, hasta 1855, isto se chamaba San Martín dos Viños. E todas as lareiras dun lado e do outro, por dito así, as lareiras que acaban o río, estaban sembrados de mencía tipo Ribeira Sacra. Isto todo desapareceu e tal, mais logo que continúa é, hai algunha viña, pero moi poica, en o sentido da Antigua, do que estamos falando, é mencía, pero o que máis continúa é olivo centenario. É o olivo oliveira de aceite de toda a vida. É o máis representativo daqui do Sálima, dos 3 concellos. Tamén me gusta relatar e dir concello, porque isto antigamente, non te sei dir ano ni época, eran concellos. De feito, ao lado do ayuntamento, que se de agotes casa do concello. Hasta o concello. Vemos tamén o que comentas, non? Un pouco produtos derivados da tremendo potencial das aceitunas que hai no val, e despois algún licor, como comentas. Sí, nós temos un licor, A ginja, que me comentaron estes días tamén. pero nós a facemos diferente, le añadimos chocolate. É que agora hai tanta coisa en tendencia que para venderse un negro. Entón hai que fela diferente, e ten moito éxito. E femos unha tamén licor de almendra. Logo femos licor de café, crema de bellota, crema de aguardienteiro, crema de mel con ron e aguardiente. Home, estival é único porque sempre nos ha gustado moito o alpiste. E despois, po alpiste, hai que meter algo sólido. Tendes tamén produto moita carne, moitos derivados do porco. Sí, o que máis existe aquí é o derivado do porco. Aquí temos a raza retinta, que é a terneira, pero logo os derivados do porco tes desde a morcela daqui de calabaza, se fai con trozos de calabaza cocidos e grasas de cerdo, e se fai a patateira, que leva patata, se fai o churizo de oso, é unha especie de botelo, pero máis pequenino, tipo chorizo de restre, se cuece e se leita unhas lentejas, un cocido, e son unha eminencia de prato. O bandullo, máis logo os embutidos daqui da rexión que tremos tamén, desde un buen lomo ibérico, porque, bueno, vivimos en a comunidade de Extremadura, en que políticamente falando, bueno, sempre desde Mérida, non nos han apoiado moito cualquera que ha pasado do símbolo que haya pasado. Unha pena. E despois, sobremesas, postres, tendes tamén moita cousa para lamber, non? Que diríamos outro, para os lambiscos. Date conta que aquí o gentilicio noso en San Martín é mañego. E sempre se ha dito mañego goloso. En cada esquina se fillan unhas bicas, unhos bizcochos con claras, unhas roscas, e logo hai un dulce típico que só se fai en os 3 concellos, que se te recorda un pouco as cañas de este pobo que ten moita fama por o cago na leite, é un pobo de Ourense, as cañas de, bueno, máis pilla un pouco, é unha masiña frisita rellena de crema pasteleira. Aquí le chamamos bisagriñas do concello. Cando vene a xente se le di, son cañas, digo, no, hai que chamar as bisagriñas, porque é unha masita finita frita rellena de crema pasteleira. E me vas a ir un pobo de Ourense donde Alfain, que son en cago na leite, perdón, que nos hemos quedado esto. Sí, bueno, as cañas do Carballiño. Agora que me ha vindo, como sabes que entra xente e estamos en o negocio e tal, as cañas do Carballiño, por ese é típico de acá. E son riquísimas. E, bueno, somos coñecidos como mañegos golosos. Tanto en as illas como en Valverde e San Martín se fan uns postres alucinantes, os brazos de gitano, as tartas de melocotón, sigue, a tarta borracha. Bos días. Moi ben, e vemos un pouco cales son todos estes produtos, a verdade que é unha riqueza o que nos contas. Dinos, simplemente para acabar, un pouco como é a túa relación cos galegos, porque falas moito de Galicia e moi ben, e dinos un pouco como é a experiencia un pouco de ser da fala e sentirte máis representado por algo que está igual a 400 kilómetros que polo feito de ser extremeño. Pois mira, nos a curiosidade para contestarte todo globalizado, sempre que hai por aquí un galego pensamos que das illas. De feito, cando hemos de a Galicia, sobre todo a zona ourensana,
rasgos, Viana do Bolo, somos moi parecidos a esa xente. E aí, nós hemos ido moito a Galicia, hemos topado con moita xente, nada máis e dile que se somos do Sálima, nos abren as portas e ali estamos en casa e o galego que ven aquí está en casa. Entón, non ten palabras para definir. Nós somos igual que vos, eu do vos, vamos a pelo vies que te acabo de dir antes. Entonces a relación con Galicia é moi boa, vai a ser millor, culturalmente, e galego que ven, galego que se sorprende. É o único que nos falta, hai que poñer todos os sentidos críticos, porque para iso estamos falando. Máis intercomunicación, máis culturización, e demasiado feitos galegos camindo a través de Enrique Costas da Universidade de Vigo, Universidade de Santiago, xentes que ves así como tú, xente que ha feito a ver proxectos e logo ha tido problemas en a xunta para presentalos. Entonces, nos orgullece e dir que descendemos do galego, hai que dilo así. Nos ei particularmente, e tanto hai tes o mapa de territorios de lengua galega, que nos orgullece telo hai, pero se vamos a Galicia nos sentimos en casa, vale iso mutuo, ya digo que hai que interculturalización fela muta máis posible e bueno, nos falamos igual que vos. Finalmente, Xulián, a relación con Portugal, este é un podcast, é un programa que une voces de Galicia e de Portugal. Nós tamén temos, bueno, pois moita relación, evidentemente, desde o lado norte. Vos aquí na Raya Seca, un pouco nas zonas máis pobres de Portugal, nas zonas máis pobres quizás do lado español, como é o noso caso en Ourense. Como vedes a relación histórica con Portugal e como sirveu a fala tamén para unir ou desunir? Pois mira, te vou a comentar, nosotros estamos, Valverde do Fresno, que está a 12 kilómetros de aquí, tes a fronteira antiga que está a 16 kilómetros, por entrar por Penamacor. Había moita relación con o Valverdeiro. Xente traballaba no campo, había moita, bueno, o tipo de contrabando, traio e levo. Entón, nosotros aquí, será que isto tiñan horarios as fronteiras, e sempre, cando as guerras sucesorias as foi incendiado 3 ou 4 veces a Martiño, porque aquí estaba todo, desde Carlos V, cuartel general do ejército, cando Reyes Católicos, bueno, todo era aquí como a casa señorial de toda a mandanga de guerras. Vamos a empezar a dilo así un pouco. Entonces, nosotros con os portugueses non hemos tido técnicos de comunicación. Estamos tendo dunhos anos para cá. Antes non. Antes aquí, en San Martiño non. En Valverde sí, e en As Ellas. Por qué? Porque se estaba mucho o carrego, que era o contrabando. Entonces, claro, eran zonas fronterizas, moi deprimidas. Esta zona do medio de Penamacor hasta Castelo Branco e mitade de Guarda son zonas moi deprimidas, campos que valen poico, agricultura poico forte. Entón, non había moita comunicación. Entre nós, temos boa comunicación con os portugueses, son unha xente noble, moi, vamos a poñer así, moi en sei feito, en sei posto educada, pero non hemos tido moita comunicación. Cualquera de Valverde ou está casado con unha portuguesa, ou a nación ao campo e o campo viñan eles para cá, pero nosotros en San Martiño moi poica relación con Portugal, pero agora mismo, pues bueno, eles venin acá, hai máis comunicación, nos vamos alá, e ven, falando, se aí digo, voy a comerme esta manzán roja, eles dicen vermello. Hai palabras que cambian. Nosotros, date conta que esta montaña ha estado sempre moi incomunica. Hai que partir diso. Igual que la pasa a eles, date conta que o segundo idioma oficial de Portugal é o mirandés. Sí. Entonces, dicen que isto é un pouco moi parecido ao mirandés. Sí. Pero logo, se subís un pouco para arriba, a joia da Braganza está abandonada. Entón, se tras os montes, un poquito ya chegando tras os montes, son zonas moi ricas, pero moi deprimidas. Soleva todo, Madrid-Barcelona, o Porto e Lisboa. Alentejo gaña moito en turismo, toda esa zona máis baixo, pero esta raya fronteriza é moi rica en historia, moi rica en cultura, moi rica en patrimonio, tes que veros e tal, moi un pouco por aí, pero tamén era un plan de fer cousas con eles, non? Intercomunicación tamén con a fronteira portuguesa, en moitos aspectos. Que lle pides ao futuro, o tío da fala, que lle pide ao futuro próximo? Supoño que veña a xente que coñece os produtos e que che compre, pero aparte, no corazón, que che pide, que sensacións tes, que
Como vai ser o futuro? Que lle pides? Pois mira, como vai a ser o futuro va a ser moi mau e incerto porque nosotros sin cooficialidade non podemos fer marca e sin marca non se pode vender e sin marca non se pode recoller. Te vou a poñer un pequeno exemplo de que se está despoblando todo. Cada vez menos nenos, a agricultura está aquí abandonada, todo subvencionado, etc. Entón, quen compra a casa do pobo? Con todos os respetos, o típico de fora, vamos a ir así madrileño, que ten perras, compra casa, pero é se non le veñas tocando os collós con a fala, ni con as campanas do pobo, ou con os morteiros do día da Crode de San Martiño. Ou os cans que ladran. Os cans que ladran porque se venen a descansar. Entonces, traen a casita e venen un pouco a dar por cu os 4 días. Todos os respetos a esa xente. Pero bueno, sabendo que saís de un Madrid hai que saber que un perro canta e as salvas se tiran cando é o patrón. Logo le gusta beber o viño. Entonces, nosotros necesitamos unha identidade para poder sostenernos. Por exemplo, pois vir xente a vivir o pobo, tú pois vir a vivir o pobo e ya tes, pois dar unhas clases de fala. Si está recollido en algún lado das identidades, nos, por exemplo, toda a publicidade que nos gastamos particularmente do tío da fala temos que fer nós. Aquí o Concello vas e te pon isto unha mezcla. Eu sempre digo que as mezclas son o gazpacho. Cando ven a xente, que abréis unha mezcla, e digo, claro, que se nos puñemos a falar porta tamén se di en Cataluña. A ver, aquí o futuro eu veo mal por as políticas que hai. Está a fala recollida en Europa? Sí, bueno, pois vamos a demandala. Non fai falta, a verdade é que un pouco de asociacionismo, pero desde os 3 concellos, e con todos os respetos, e a veces han sido o mesmo símbolo, non se ha feito nada. Desde Valverde, Asella e San Martín, que pode haber unha unión, coño, pois estamos 3 concellos, pois vamos a apostar por isto. É moi jodido, porque ya te digo que ali tindes un tipo de problema que é o que temos nós. E o problema é que ali hai unhos señores que practican unha coisa, son os que levan a Galiza, e nosotros nos pasa o mismo. Falas un pouco a relación, a comparativa entre Galicia e Xalema. A comparativa de Galicia e a Comunidade de Extremadura é o mismo, pero con diferente símbolo político. É o mismo. Entonces, o cambia iso, o cambian as políticas dos povos, en todo, agrarias. Ayer, por exemplo, vendo un reportaje, o dixo moi ben a Pontón, se han cerrado 80.000 ganaderías, creo que en toda Galicia e tal, pero hai que apostar por o modelo da Allariz. Iso é un modelo moi ben que tindes feito a Allariz. E eu coñozo, pois bueno, hai tal e paiante. O que pasa que partimos dun problema. Sin identidade non podemos fer país. A moito lejón que diga iso de país, pois sí, se temos unha confidencialidade, podemos reivindicar. Para iso temos unha historia e unha fala que falamos 9.500 parlantes. Entre inmigrantes, ahora viviremos aquí 4.000 e pico persoas en inverno en os 3 concellos, quizá menos, pero parlantes somos 9.000 e pico. E temos unha identidade e, sí, bueno, bien de interés cultural que le puso a Junta por puñer algo de adorno ao florero, pero ni han sido capaz ni de puñer florero ni de regar as plantas. Aí temos unha universidade de Extremadura, non? Aquí non ha vindo naide. Sí, é que hemos ido, sí, vinistes el día que vino Ibarra, con el Anxo Quintana, non sei a facer a foto. A facer a foto, a fer as paces. Bueno, Ibarra viña hasta con jefe de protocolo. Digo, o día que veña Obama, que femos aquí unha yija, prepárate. Bueno, estou falando de Obama en o sentido... Pregunta, entra xente... Pero... Nada, non te preocupes, agradezoche moito o teu tempo e longa vida a fala. Longa vida a fala, soidi, como dimos aquí, e bueno, pois aquí hai un dito que, bueno, en o posible que en viña San Martiño e non probo viño, a que coño viño? Estéis cualquier galego e galega invitado estes días, se vinde despois do domingo a ver que pasa en Galicia, invitéis o doble de viño. Un abrazo. Graciñas. Aínda en San Martiño falamos con Diego Moreno, tenente alcalde e concelleiro de Cultura da vila, unha charla en plena adega, coa que tamén gozamos certamente, e como el nos conta, un concello pequeno do que estamos a falar, pero con xente moi, moi grande.
Moi ben, estamos aquí en San Martiño de Trebello con Diego Moreno, enxeñeiro informático, tenente alcalde daqui do Ayuntamiento do Concello e concelleiro de Cultura. Moi boas, Diego. Boas tardes. Contanos un pouco como é a situación actual do mañego no día a día. Estamos falando con especialistas, estamos falando un pouco con diversas voces que nos están contando, que nos están relatando as particularidades da fala. Contanos como concelleiro de Cultura un pouco como é o voso día a día e a vosa relación ca fala, un pouco como está sendo o pálpito da fala actualmente aquí en San Martiño. Pois, a ver, é como un pouco utópico a lo millor, pero a fala está viva, o sea, creo que quizá de fora é fácil tender a pensar que algo que se fala en 3 lugares perdidos pois é unha coisa de museo. A fala está viva, a fala se fala agora mesmo. Se fala o día a día, con 6 problemas, dos que seguramente te poden falar expertos moito millor en cuanto aos procesos de castellanización que estamos sufrindo e demais. Pero a fala se fala agora, e se sigue falando en o diario, creo que a todos os niveis, quizás salvo en o educativo. En o patio da escola, por exemplo, pois escutar aos meninos falando. Non os vas a escutar a lo millor falando en clase porque non temos, o sea, non hai unha forma, non, digamos, de dar unha clase de ningún tipo que non sea algo extraescolar, non, en a fala, por un tema de oficialidade, non, de que ainda non temos unha recoñecido a nivel méritos. Si hai, pero na recoñecido non a nivel como que poida ser lengua académica, digamos. Para iso estamos en procesos, non, de máis recoñecimento da nosa lengua. Por o demais, pois, se ves aquí, pois, escutar o mañego en o bar, en a calle, en a tenda, seguramente se eres de fora e te saluda alguén xente maior preguntándote quen eres, te va a preguntar en mañego pensando que pode ser de aquí, non? Entón, a situación do diario é que a lengua sigue palpitando, sigue viva, con 6 problemas, como te digo, sí. Por exemplo, un pouco como vedes desde a Concellería, bueno, que me contabas off the record que, bueno, efectivamente sodes moi poucos habitantes, somos un ayuntamento pequeno, tendes outro tipo de traballos. Claro, non hai unha dedicación completa, realmente a parte de cultura, pois estamos movendo, bueno, hai un tema interesante que é o hai unha, iso non estamos movendo nós exactamente, non, nos estamos un pouco esperando resultados, digamos, non? Hai un consello que está intentando sacar unha normativa ortográfica, non? En o que hai expertos de nivel, non? Hai expertos locais e hai expertos, hai varios catedráticos universitarios que tocan este tema. Está Xosé Enrique Costas da Universidade de Vigo, está Carrasco da Universidade de Extremadura, que é o catedrático de galego e de portugués. Entonces, hai unha parte académica que está movendo este tema e nós en ese sentido pues, estamos aquí para dar certa cobertura, ¿no? Certa validez aos textos que eles propoñan. En cuanto ao resto o sea, o que cubre a Concellería de Cultura aquí, pues, máis ben pues, festas locais, actividades, queremos mover actividades en a fala. Temos, por exemplo, este ano temos vamos a nombrar al fillo predilecto a Mingo Frades, que é o poeta da fala, é un dos máis das persoas que máis han estudiado nativas, non? Que máis han movido literariamente e en cuanto a nivel de asociacións e de concienciación da nosa fala, non? Que lamentablemente morreu o ano pasado, creo ya. Domingo Frades. Era natural de aquí. Era natural de aquí, sí. Seguramente ya estivo algún contacto con a lo mellor con súa obra ou algo, aunque sea por referencias, ¿no? Pues, por exemplo, estamos organizando para maio o recoñecimento como fillo predilecto. Entonces, é moi humilde porque realmente desde nosa concellería pues, é pouco o que podemos fer. En un lugar de 730, se non me equivoco, habitantes agora mismo. Somos un ayuntamento, son un lugar pequeno e un ayuntamento pequenino, claro. Falando, Diego, con xente o que diste, non? A nivel académico que achega outro tipo de respostas, pero bueno, tú estás aquí no día a día. Vivides situacións de diglosia
de autoodio, de decir, pois, vedes no día a día que a xente ten un pouco vergoña a falar, ou falabasme de que os rapaces na escola que cada vez hai menos transmisión, Sí. hai bueno, esa cuestión que ás veces pasa que as linguas minoritarias que perden sí. por impuxe da grande. É complicado milo. O sea, sí, o sea, hai un proceso de castellanización brutal. Tanto que a xente que fala, a lo millor metemos, aquí non se salva naide. Ni os máis vellos do lugar se libran de dicir palabras en castellano, porque ao final tú ves a tele en castellano e non, escutas a radio en castellano e lees en internet en castellano. Pero este autoodio, como has dito, antes quizás, sí, pero realmente vivimos unha época de gran prestigio da lengua en os falantes. Hai unha inercia, quizá, bueno, seguramente había xente que ha tocado este tema antes, pero quizá desde os anos 90, Domingo Frades, Fala de Cultura, moita xente que se involucrou en este tema, se ha cambiado a percepción que temos. Entonces, se le preguntas a cualquiera da fala, te vai dir que a fala super orgullosos e que o mañego usa a lengua. O sea, non creo que haya ese problema que, por exemplo, antes se había, que dilo aquí, cuando Franco, pues evidentemente non... O sea, se falaba, e máis que agora, claramente, porque tampouco había un medio de comunicación en a lengua do imperio, non? Que tuveras niñunha influencia, prácticamente. Pero sí que entonces, pues, que se xente que se diva emigrantes, que aquí máis da mitad do lugar e máis da mitad da región se foi a estrangeiro, pues ao mellor te volvían de Francia e se les había olvidado falar. Eso era común, e creo que esa experiencia aparte é moi común tamén en outras partes de España, ¿no? En situacións similares. Pero creo que agora mismo sí que hai un orgullo lingüístico importante. O problema é que os procesos que van fendo que se perda ya non creo que dependan de un tema de nosa percepción, sino precisamente de que non nos damos conta, ¿no? de como vamos introducindo castellanismos na lengua. Hai unha asociación creada hai uns meses, a Asociación Xálima Fala. Bueno, entendemos que hai previamente hai varias décadas de asociativismo, non? Sí, o había, sí. Houbo moito tempo pois, esa forza para unir un pouco os tres poblacións. Sí. Actualmente, como ves un pouco a relación con Valverde e Casellas? Cada un fai a vida a súa maneira, o lagarteiro, o valverdense, o mañego, ou hai esa forza? Non, eu creo que todo o mundo entende que... O sea, a ver, todo o mundo que el defender as variedades. Son tres variedades dialectais, tampouco nos levemos a horror, non son tres lenguas, son a mesma lengua. Son tres variedades dialectais. Non creo que entre... Cando falas, vos falantes de galego, hai unha similitud e seguramente o tema é evidente, pero sí que hai diferencias importantes entre os tres, pero estou seguro de que entre o castellano de Cantabria e o de Sevilla hai máis diferencias que entre nós. Entonces, son tres variedades dialectais, pero claro, todo o mundo que el poñer en valor súa variedade dialectal e me parece super legítimo. Pero diría que por encima de iso sí que hai unha sensación de unidade. Ya, de que somos un pequeno país, nos estamos unha comarca que é a Serra de Gata, pero Val de Xálima é un pouco unha pequena comarca dentro desa, e sí diría que hai un sentimento de unión entre as variedades e de que realmente falamos, o sea, podes que tú discutas con un lagarteiro por como se di tal palabra porque me igual o día tal, pero está claro que frente aos de fora somos nós os falantes, non? Non sei se me explico, vamos. Que se pode facer desde a política local, Diego, para afianzar un pouco? Contábanos en Valverde ese proxecto de centro de interpretación, que se pode facer un pouco para facerlle ver á Junta tamén, bueno, as características deste pequeno país. Sí, pois mira, a ver, que por parte da Junta, para empezar, supuestamente a Junta se preocupa por isto, sobre papel. Quizá fai 20 anos ya que se declarou isto ben de interés cultural en a categoría de... non recordo o palabrejo, pero algo como... Ben inmaterial, pois ser, sí. Bueno, iso, a efectos prácticos, quen regula o ben de interés cultural me parece que é patrimonio e se dedican a iglesias e a fachás, pero non a lenguas. Entonces, é un recoñecimento totalmente yerno. Simbólico. Non sirve para nada, sí. Entonces, que a Xunta recoñeciu históricamente isto como brindis ao sol. Que pois fel agora? Pois, hombre, creo que foi pois fel mutuo. Para empezar, bueno, te falaba antes deste proceso, non? De intentar conseguir unha ortografía normativa común aos tres lugares que están fendo estes expertos. Creo que sí o primeiro airillo que logo podemos agarrar desde a política local para ir á Xunta e dir, mira, isto non é
un chiste, sabes, unha forma de falar para ir de cuatro atrasados de pueblo, non? Isto é unha lengua que ten súas raíces, que hai unha serie de gente importante, estudiosa do tema, non? Que se preocupa por él e que hemos conseguido destilar os puntos en común para que se nos tome en serio, non? A nivel é moi complicado que te tomen en serio como lengua se non podes presentar ninguna ortografía. Entonces, creo que se pode dar mutua vara con isto, pero necesitamos unhas ferramentas que tamén se están construindo, eu creo. Como é a broma, un pouco o chiste entre os tres lugares no día a día? Refírome, bueno, sempre hai pique sano entre partes da familia. Tú que coñeces ben esta zona, para os que non somos de aquí, como é ese día a día entre o lagarteiro valverdense e o mañego da maneira de falar de cada un? Como é un pouco esa broma de un fala con esa L, outro mete ya esa X? Te entendo. Sí. Joder, é que non quero... É que creo que si entras en esa broma hai gente que se ofende, pero haina. Sí, claro que sí. Pero bueno, o sea, hai que Cabariante, o sea, parto de que Cabariante é totalmente legítima e o que é, e a que se fala, e a lengua que nos ha chegado, que hemos conservado hasta agora. Pero... Claro, sempre hai xente que te di no, que nos falamos millón, é que aquí ou acá se fala máis auténtico. Bueno, non creo que sea así. Pero sí, por exemplo, fonéticamente o lagarteiro e o mañego son máis parecidos, bastante máis. O valverdeiro, por exemplo, ten menos sibilantes, ten as eses máis como a... O mismo me lío, non sei se son a ese sorda, a ese normal do castellano, non? Por exemplo, eles... Casa, sí, non seguimos casa, non? Casa, máis a portuguesada. Sí, exacto. Pues, curioso que, por exemplo, a percepción de a xente de aquí e de as ellas é que o de Valverde está máis aportuguesado, ¿no? Porque está máis cerca da fronteira. Ya ves que a 5 kilómetros de diferencia. Sí. Estúpido. Pero a idea de que falan, a lo mellor, un pouco máis como os portugueses, non creo que sea o caso tampouco. Pero que falan os expertos, aí ya non entro. Pero sí, hai terminacións e cousas, por exemplo, pues, o Valverde que quizá o que soa un poquito máis fonéticamente distinto, fai moita gracia cousas como nos dimos ayuda, o espello, eles din ajuda, espejo, detalles como estes, non? Pues, sí, sempre hai a súa coñita, non? Pero non creo que desde un punto de vista guerreo problemático, como dis tú, máis ben de chistes, sí. Como, supoño que xa tes moito percorrido vital, como explicar a fala cando vas a Cáceres ou cando vas a Madrid? Pois é complicado sempre. Mira, he estado moitos anos en Salamanca. Ou en Salamanca. Sí, he estado moitos anos en Salamanca traballando e en Salamanca hai moitísimo estudiante e hai moito estudiante extremeño e sobre todo de Cáceres, ¿no? Porque queda moi cerca. E o momento que chegan ao que te preguntan e de onde eres, de Cáceres, e pero non tenes acento de Cáceres. Digo, no, e ahora viene la explicación larga. Claro, a xente recurre ao de dialecto, isto non é un dialecto. Un dialecto de qué? O sea, é un dialecto de castellano, ¿no? Pues yo leo almeriense, é un dialecto de castellano, pero isto non é un dialecto de castellano, ven de outra rama. Entonces, moita xente recurre ao... É un dialecto que se fala ali. Está aí. Claro, se parece ao portugués, se parece ao galego, claro que se parece, non? Sí, parece evidente que ven do mismo tronco común, non que li dir que sea gallego, que ayer nos hemos río de Vigo, pero evidentemente hai un fondo común, hai un sustrato cultural común de siglos, ¿no? De siglos atrás. Claro, si te quieres poñer el pedante explicas moi ben, pero si quieres fer un resumen corto, creo que acabas quendo en... Es un dialecto, hablamos unha cosa así que non é extremeño. Sí. E o outro lado, como se algunha vez fuches a Galicia e a Portugal, que supoño que sí, sí, claro. Como explicas ou como te manexas ca túa fala unha vez que entras en Galicia, se a utilizas e se a queres utilizar, pues, é un pouco tamén en Portugal como navegas nese portuñol que seguramente les che poñen a etiqueta. Sí. Pues en Portugal máis complicado. En Galicia, sempre que vou, intento falar maniego. Hai xente que responde e que te responde en galego e está perfecto, e hai xente que se dá conta, que le ves en a cara que se dá conta de que algo estás falando, que non é castellano. Será da montaña ou que non vos din en Claro, sí, en plan, sí, como en plan, sí, pero non te voy a contestar, en castellano, iso me ha pasado moito en Galicia, sí. Pero sí que entendo, que claramente con o galego hai unha inteligibilidade maior, con o portugués menos, non porque tú ves portugués escrito e, joder, ves as raíces das palabras e é igual, 90%, o sea, claramente é unha lengua hermana, pero falar, joder, que fonéticamente é tan distinto que
aunque teñamos moitas cousas en común, pero sí que custa máis. Aí artigo de todo. E cando, si voy a Portugal, falo palabras portuguesas que sé, donde non se relleno con mañego, donde me soa que va a ser máis fácil relleno con castellano, pues un pouco ao que sai, ¿no? Tamén o bo é que sí que entenden en a... O bo é que sí que entenden en a radio, entenden bastante ben en castellano. Entonces, bueno, o sea, ven que te esforzas. Que Está, é como sí. unha especie de interlingua. Sí. Hoxe, casualmente, tendes tamén unha celebración, non? Unha especie de sardiñada. Sí, o bueno, o enterro da O sardiña. enterro da sardiña, Claro, sí. unha especie de sardiñada, exacto. Estou eu bo, é o enterro da sardiña. Bueno, que representa tamén nas festas locais tamén a fala. É dicir, a xente chega, como calquera día, comunícase, intentaos un pouco promover a lingua ou nada máis. Como dices, pero a nivel de como... A nivel de comunidade, como vedes este tipo de festas tamén como nexo de unión na comunidade, valen para ir a máis ou simplemente un evento e punto? Pois vale, é que diga máis é complicado. Claro, Digo porque igual hai xente de fora tamén. Claro, sí, a ver, a xente de fora que ven, por lo general, flipa. O sea, moita xente que ven a hacer turismo, porque San Martín é un sitio bastante turístico agora mismo. A xente que ven e non ten información de isto. E cando veo os cartéis, di que... Pero isto que é? Isto que está aquí escrito que é? Pero logo sí tamén hai moita xente que ya sabe. Hai xente que ven e sabe, e cando hai unha festa é moito máis fácil escutar e sorprenderse, non? Entonces, claro, a lengua, as festas como vehículo de mostra, non? Como sin reducir o turismo a un zoo, non? Ao turismo rural que parece que se asimila un pouco a quero ir ao lugar e ver as cousas auténticas, non? E claro, as cousas auténticas están a ti pa ali, están ali pa ti, non? De un escaparate. Bueno, tampouco é iso, pero sí, evidentemente, si tú ves, por exemplo, San Martiño, que o noso patrón é San Martiño, de San Martín de Tours, e a patrona é a Cruz Bendita. Temos por patrona un cacho de maída e así. Me matarían seguro si escutan, pero é así. Bueno, é a Veracruz, é a festa de Veracruz, que é moi popular en España, en moitos sitios, non? Pois a patrona é a Cruz Bendita. Entón, se ves en esas dúas festas, que a lo mellor hai un ambiente máis auténtico, aquí máis verdadeiramente mañego, sei, se te queres depois integrar. Eu teño amigos que son de fora, xente que ten parella aquí, e que son neofalantes, pero neofalantes de fai 2 anos. Entonces, sí, creo que sí tipo de convivencia festiva sí que promove un pouco. Pero bueno, é un anecdótico, porque ao final, hasta que non teñamos unha ortografía e da que podemos sacar pues un método, unha forma de ensinalo, é complicado que isto se mova. Non se va a mover lá fora, evidentemente, pero por lo menos, non, que novas generacións teñen esas ferramentas para falalo. Toque sea, claro, sí, toque sea festivo, claramente promove a curiosidade e promove, ¿no? Pero non creo que sea tampouco o vehículo principal, o sea, non creo que vaya moito máis que rascala en ese sentido. Acabo xa, como é a relación con outras comarcas próximas, que me comentabas antes un pouco, bueno, as particularidades, non, tamén de outras comarcas que están moi próximas, e claro, vos que sodes unha especie de isla, de illa, non? Estades aí como... Bueno, a veces hai esa desconfianza, hai xente de outras partes de Cáceres que sabedes, hai eses que están aí estilo Asterix e Obelix. Sí. Como é esa... No, hai bo rollo. Hai bo rollo, sí. Sí, eu creo que a imagen que se ha generado de a fala fora, quen a coñece, que temos moito margen de crecimiento en ese sentido, pero quen o coñece, sí, o aprecia, non creo que... O sea, o aprecio como... Bueno, o sea, habrá que xente que o aprecio como que é, como que un tesouro cultural, habrá xente que o aprecio como unha mera curiosidade turística, non? Pero non, diría que a relación con a xente de arreo, con o resto da Serra de Gata, con o Rebollar, por exemplo, que está encima, é de bo rollo. O sea, se a ti tú estás en Moraleis e Ancoria, que son sitios os que sitios medio grandes, no, da zona, o que vas a hacer compras, que vas de mecos, te escutan falar, ya saben que eres aquí, no? Entonces, en ese sentido, hai bo rollo, non hai un... Non, que dices Asterix e Obelix, non, en plan, estes raros de arriba, non, creo que ao revés, creo que, vamos, aí, personalmente, falo donde teña que falar, e que me escuten, e que, sabes, se meu a que me tilden de paleto, e creo que a perspectiva desde outro lado é que é algo chulo, interesante, non creo que... Falades fora, tamén falas mañego noutras partes de Cáceres? No, bueno, claro, cuando vas con gente de aquí, claro. Con sí, no, claro, sí, non olvídate. Sí, cuando vas con gente de aquí, que tú vas a hacer compras a, pues eso, te diría Coria, por ejemplo, porque é o hospital máis cercano que temos, ¿no? E é moi habitual escutar a lo mellor, pues, a Carteiro, al Verdeiro, mañego ali, por a calle, ¿no?
Pois, claro, tú falas con a tua xente e se alguén te escuta, por o general, en a región, en a comarca brediña, sí que saben. Sí, estes son de da serra, estes son de aí arriba, sí. Da serra. Sí, sí. Dicías ir de mecos. Ir de mecos, sí. Eso que ven sendo? Ir de médicos? De mecos, que boa, Sí. que boa. Moi ben, porque o meco, sabes que tamén é o muñeco, o boneco, moitas veces, bueno, que colocan nas festas, que hai que... Descoñecía. En Galicia tamén o meco é outro tipo de cousa. Vale, sí, sí. Moi ben, pois non sei se nos deixamos algún tinteiro que che gustaría comentar, algunha cousiña máis, algún desexo, algún propósito para a Fala no este 2024, desde a Concellería que representas, algunha cousa que che gustaría comentar? Bueno, case acabamos de chegar a Concellería, entonces prefiro non entrar ao acontecimento, pero bueno, sí, que creo que pois ser un ano moi interesante. Vai haber sorpresas. Me reservo os deseos pa min, que si os contas non se cumplen. Vai haber sorpresas. Bueno, tampouco unha que non sea máis ou menos evidente, pero sí, espero que ao largo do ano, si este tema de comité de expertos non avanza, pues sí, é posible que empecemos a dar un poquito de guerra con este tema. Moi ben, pois graciñas polo teu tempo, Diego, un placer, e longa vida ao Mañegu. Sí, soy a Fala. Ya, Fala, graciñas. Moi ben, gracias a ti. Movémonos até Valverde do Fresno e falamos con Franjo Antunes, funcionario do Concello e secretario da Asociación Xálima a Fala. Con el, e no seu propio despacho do Concello, palpamos a preocupación polo descenso na porcentaxe de falantes e a forza que se pode facer desde esta e outras asociacións do Val que tratan de unir e de incentivar un pouquiño a defensa da fala. De trasfondo, a normativa unificada para estudar a fala e conservala. Ben, estamos aquí con Franjo Antunes Navais, funcionario do Concello de Valverde do Fresno e secretario da Asociación Xálima a Fala. Moi boas, Franjo. Hola, bons días, Germán, que pasa? É unha auténtica maravilla estar aquí contigo na provincia de Cáceres e poder falar en galego contigo. De onde ven esta palabra? Falábamos agora mesmo esta palabra xálima. Pois Xálima ven de un monte o pico de Jálama, que está aí cerca de San Martín de Trebello, que é un monte sagrado, por decirlo de alguma forma, que presidi o que nós chamamos o Val de Xálima, que abarca os tres pueblos de Valverde, As Ellas e San Martín. É unha montaña, un pico que ten 1492 metros de altitud, e, bueno, pois... para nos é un pouco o radar, non? É o pico de que identifica, como te estou dicendo, o Val de Xálima. Entonces, pois se utiliza moito, se utiliza para moitas cuestións. Nós, por exemplo, na nosa asociación, que acaba de refundarse agora fai uns meses... Cantos anos hai que tendes a asociación? A ver, nós, primeiro fai na época de Domingo Frade, non sei se coñeces, has ouvido falar, Domingo Frade era un señor de San Martín, moi interesado en todo o tema da fala, que foi nombrado por a Academia Galega das Letras como miembro de esa academia das letras galegas. Agora Quique Costas e Alicia Manso han feito unha recopilación das poesías de Domingo Frade, que é unha maravilla, un libro de poesías que é unha maravilla. Na Universidade de Vigo. Sí, bueno, han feito aquí a través da Diputación Provincial de Cáceres. E bueno, pues como te digo, hubo unha primeira asociación que se chamaba Fala e Cultura. Despois, pues por cousas de desgastes lógicos do tempo, a gente se fai maior, vai desaparecendo, creímos ya unha asociación en la que ya participaba aí tamén, que era a Asociación Cultural A Nosa Fala, que un pouco por o mesmo, empecimos con moita enerxía, con moitos proxectos, ao final nos absorbeu de tal forma que era imposible poder desarrollar, e, bueno, tamén entramos logo en unha época de stand-by, con que ostentamos prácticamente unha función de representación en eventos e en cousas, e, bueno, e agora se ha refundado unha nova asociación que se chama Asociación Cultural Xálima a Fala, como te he dito, que se ha creado agora no mes de noviembre do ano pasado. Hai nada.
Hai nada, hai 2 Fai meses. pouco, sí. Entonces, bueno, pues ya está, temos os estatutos, está aprobada ya está escrita en a Junta de Extremadura, en un registro de asociación, y bueno, nacemos con un perfil un poquito máis bajo, pero con a intención de estar. É dicir, nos consideramos que ten que haber, pode haber outras, hai outras, está o Lagarto Verde en Asellas e hai algunhas asociacións máis, pero nos consideramos que ten que haber unha asociación de falantis, de que, bueno, pues que estemos aí un pouco alerta, colaborando, participando e vigilando todo o que é o tema da fala en cuanto a conservación, divulgación, mantenimento, digamos un pouco, como te digo, alerta, non? Pois para que os ayuntamentos non bajen as mans, para presionar a Junta de Extremadura. De feito, a primeira acción que hemos feito recentemente ha sido presentar, fai 15 días, un mes, non chegará un mes, en Madrid, se ha reunido o Consello de Europa, porque sabes que estamos incluído en a Carta Europea de Lenguas Minoritarias. Entonces, a través de unha das vicepresidentas da asociación, Tamara, hemos presentado un informe, se presenta un informe en o Consello de Europa para que se lo siga incluindo na Carta Europea de Lenguas Minoritarias e donde esta comisión do Consello de Europa analizan e valoran todo o que se está facendo por certas lenguas minoritarias, entre elas a nosa fala, non? Eles recaban informes á Junta de Extremadura, recaban informes aos ayuntamentos, recaban informes a asociacións, que naide ha feito nada. Así de claro, é vergonzoso, pero nadie ha feito nada. A Junta de Extremadura, a Diputación ha colaborado a través de un ente que se chama Parque Cultural Sierra de Gata, que nos organiza nos financia todos os anos unhas jornadas que fixemos sobre a fala, que han sido agora, foran un mes de noviembre, pero realmente de as cuestións gordas, como sería a introducción en a escuela, a introducción ao instituto, declaración de lengua oficial, pois de iso prácticamente non hai nada. Vale? Entonces, bueno, pues hemos considerado unha serie de persoas que debíamos crear unha asociación e estamos aí un pouco en ese sentido. Nos hemos ofrecido aos 3 concellos para colaborar en o que podamos colaborar. Canta xente hai hoxe en día en a asociación? membros da asociación? En asociación agora mesmo estamos, pues, 6 ou 7 persoas que forman prácticamente o que é a junta directiva e logo, pues, hai unha serie de persoas que son miembros. Vamos a ver, é unha asociación que hemos decidido non crear ni pagar cuota ni nada, porque viñamos dunha experiencia anterior que era un problema bancario, porque que si as cuotas, entón hemos decidido non vamos a ir desarrollando pequenos proxectos, paso a paso, vale? De tal forma que sin meternos en mutuo, como te dije antes, con un perfil máis bajo. Por que falas de ese perfil baixo? Porque a outra vez es que nos vimos desbordados. A ver, somos persoas, sobre todo a gente que está na junta directiva, que cada un temos as nosas vidas, os nosos traballos, as nosas aficións. Entonces, chegou un momento en que era imposible, porque tiñamos nos reclamaban gente estudiosos, prensa, non sei que, oye, quero colaborar. Es que era imposible, non podíamos. E incluso asumimos, de feito se asumiu o tema de facer unha especie de ortografía con Miroslav Valés, non sei se o coñeces, das Sellas, que el fizo, bueno, ele é checo, da República Checa, pero el reside a temporadas aí en as Sellas, que foi o que fizo o dicionario da fala, con a colaboración de moita gente, lógicamente, pero nos vimos tan desbordados que non podíamos abarcar personalmente ni en equipo, porque es que ya te digo que foi unha locura, todo eran correos, ella atendía, bueno, en fin, ao final tuvimos que dejarlo prácticamente y ahora pues lo asumimos. Non me refiero a un perfil bajo de desinterés, sino de pouco a pouco. Hemos empezado con ese tema das cartas do informe que te he dito da Comisión Europea. Agora estamos traballando en uns vídeos promocionais porque nos preocupa moito o porcentaje de descenso que está habendo de
sobre todo na xente joven de falantes, estamos detectando, ou están detectando, sobre todo Jesús, que é un profesor do instituto, Jesús Piñero, que forma parte tamén forma parte da asociación, da directiva da asociación, pois estamos detectando, te contará Elsa seguramente, e tamén a directora, pois problemas que antes non se daban, por exemplo, pois que de familias falantes e de padres falantes, os fillos que tamén son falantes, con os amigos falan en castellano. E con os padres le contestan en castellano, que iso antes non pasaba. Antes a familia que era falante, falabas en todos os sitios. Se está notando unha castellanización moi galopante. A gente, por comodidade, en vez de dicer anduriña, dicen golondrina, ou en vez de dicer castelo, dicen castillo. Entón, sí que se está notando aí un deterioro, ¿no? Entón, queremos facer unha das primeiras actividades que queremos facer un vídeo promocional de orgullo, de que a gente joven se sinta orgullosa de a fala, como me sinto como nos sentimos ya a moita gente, a maioría, ¿no? Pero non sei por que a gente joven, porque os tempos han cambiado con estas actitudes que teñen agora de rollos sociais e tal, a veces dá como a sensación como que si non estuveran moi orgullosos ou como si non les importara. Entón, queremos transmitir con as súas propias ferramentas, tipo podcast, tipo vídeos, queremos facer un vídeo promocional, temos en mente varias actividades, por exemplo, nas tiendas, pois en este local se fala, queríamos tamén presionar aos ayuntamentos a ver si nos señalizan o territorio fala, cando tú entras por as carreteiras, son 4 carreteiras de acceso ao que o Val de Sálima, aos 3 lugares, pois a ver se podían poñer uns cartelóns que diga, estás en territorio fala, benvindo, en fin, ficer un pouco de sensibilización, ¿no? Por dicirlo de alguna forma, independientemente dos traballos paralelos, sabes que le hemos proposto, isto ya se fizo fai un ano e pico, a través da Asociación Cultural A Nosa Fala, isto partiu de unha reunión con Fortu, que é o director da Escola de Idioma de Cáceres, que ya se han impartido, me parece que son 5 cursos de fala, uns online e outros presenciais. Con Tamara tuvimos aí unha reunión e, vamos a ver, un dos problemas máis grandes que ten isto, a partir da despoblación, a partir da pérdida de gente maior, a partir da pérdida de oficios con o cual se leva por diante moito vocabulario, de ferramentas, de... Canta xente hai no Val actualmente, Franjo? Cuánta gente? Canta xente vive no Val actualmente, canta xente en Valverde? Pois mira, nós temos aquí alrededor de 2000, Valverde temos 2.400 e pico habitantes, pois as sellas, non sei se andarán por 800, 700, a Martín 700, estamos en torno a 4.000, a 5.000 habitantes, máis menos. Logo hai moito falante que están en a emigración, pero bueno, aproximadamente estamos entre 5.000 falantes. A parte deses problemas, a castellanización é moi importante, pero non me acordo exactamente agora, se me ha perdido un pouco o hilo que te estaba comentando que temos porque aparte deses problemas un pouco clásicos, por decirlo de alguna forma, que se están dando en todos os sitios. Xente maior, despoboación... Exacto, pérdida de vocabulario, pérdida de oficios, porque antes había moitos vocabularios asociados aos carpinteiros, aos agricultores, a unha yunta de bueyes, un carro de bueyes, tiña que si o yugo, que si o outro, e se perden que ya non se usan, por falta de uso. Pero a maioría pensamos, e sobre todo os filólogos e os técnicos que son, en este caso, que nos asesoran, que un dos problemas máis importantes é que non exista unha gramática, unha ortografía. Unificada O que recolla a fala dos 3 lugares, respetando as pequenas variantes que poida haber entre Valverde, As Sellas e San Martín. Digamos que creo que estamos a un 80 ou un 90% prácticamente de coincidir,
hai unhas pequenas variacións, especialmente en cuanto a temas de sibilantes e unha serie de vocablos, pero temos que ter unha se non temos, vamos, ya te digo, é que o dicen os técnicos, se non temos unha ortografía, é probable que dentro de 25 ou 30 anos isto que coñecemos agora ya non sea o mismo. Porque claro, si queremos que os zagais en a escuela e o instituto aprendan fala, temos que ter unha norma e temos que logo cada un falará do seu lugar. O que queira. O lagarteiro, o mañego, o valverdeiro, cada un falará, pero está claro e está demostrado, a pesar de que hai corrientes que se vas a estar por aquí un tempo, igual oivas algo de que, bueno, es que a lengua a facen os falantes e tal. A lengua facen os falantes, pero tamén a destruyen os falantes. Entón, todos os filólogos, todos os expertos tenen claro, entón, aí me teño que facer caso dos técnicos, e non soy filólogo, soy un falante normal e corriente que levo a fala en o meu corazón, que me gustaría que se conservara. E que traballas no Concello e ves como que é a relación ca xente todos os días. E a uso que o meu traballo, o 90% prácticamente a lengua que utilizo no meu traballo é iso. E por escrito? Oral, no, oral. Por escrito nada. No. Ojalá, me encantaría. Pero en iso tamén temos que avanzar. Entonces, e creo que aparte de ser o patrimonio noso, aí sempre digo que nós non temos iglesia, ni temos catedrais, ni temos pontes romanos, pero temos a fala, que é unha lengua que tamén genera valor añadido, é dicir, tamén genera riqueza, porque se abrimos o centro de interpretación da fala e conseguimos traer todos os colegios de Extremadura aquí a visitar o centro de interpretación da fala e logo levamos a facer unha excursión a Salva León e logo van a dar unha volta por San Martín, pois, ao final, si comen ou almorzan aquí, si merendan en San Martín ou si se toman pois ao final estamos generando tamén valor, non? Ese centro de interpretación está proxectado, é unha idea simplemente? Ese centro de interpretación está proxectado para facer en Valverde, pero, bueno, por un problema de desidia non se perdeu aí unha parte da subvención, agora vamos a ver se podemos rescatar, despois tamén con este cambio político as intencións non son as mesmas, estamos aí en unha... Sí, a intención é facer o centro de interpretación en Valverde. Ya debería estar feito, ya debería estar funcionando, se crea ademais un puesto de traballo e queremos que sea un sitio onde se centralice todo o tema de a fala, é dicir, onde se fai unha recopilación tanto digital como en papel, e que haya unha persoa ali formada, adecuada, donde muitísima gente que veña como tú ou como muitísimos que venen, en vez de ter que ir picando, pois es que me han falado de fulano, tú tes un centro de referencia. E desde aí parte todo. Tú vas aí, tú podes ter unha mesa de traballo, podes ter unha conexión a internet, podes ter un ordenador, a partir do que é a panelización do centro con fotografías e tal, e, bueno, pois consideramos fundamental. Pero, claro, volvo ao mismo, temos que ter unha gramática, unha ortografía, porque senón, que falas van a aprender? Claro, os zagais, por exemplo, Jesús, este que te comento que forma parte da asociación, Jesús, agora este ano hai dúas asignaturas non oficiais, pero son dúas asignaturas relacionadas con a fala, que dan Jesús e Olga, outra profesora que tamén é nativa, é falante. Optativas ou obrigatorias? No, creo que non son obligatorias. E vale, genial, facen traballo e tal. Entón, sempre nos pasa o mismo. Cando vamos a facer un traballo, por exemplo, por poñer un exemplo, vamos a falar de nomes de pájaros de por aquí. Pero non tendremos que escribir e tal, non? O tema de escribir é como que asusta. Claro, tamén porque non han aprendido con unha base de nada. Se non tuviéramos unha ortografía, logo pasa igual que un español. Tú falarás perfecto, e falaré perfecto, o outro falará mal, e o outro meterá a pata. Todo o mundo fala. Pero todo o mundo fala e ten a opción de aprender o mesmo lenguaje. Temos unhas normas e plan. Por escrito. Entonces, que pasou? Propusimos e le mandimos un escrito aos 3 alcaldes, estiveran de acordo, e hemos proposto, e se ha creado unha comisión en a universidade, porque queremos, lógicamente, que iso este respaldado por un organismo oficial e que mellor que a universidade. De Cáceres. De Extremadura. En a universidade está José María Carrasco, que é catedrático de portugués,
Y entonces él é o coordinador, hemos querido que él sea o coordinador, pero hemos querido hacerlo oficial para que sea unha cosa oficial, un proyecto oficial da universidade, ¿no? Él é o coordinador e ele ha creado unha comisión en la cual están pues todas as persoas, todos os técnicos expertos en fala. Pues está aquí Costa, está Tamara, está Alicia Manso, está Galindo, está, non sei, estaba Gargallo, non sei se ao final Miros tamén anta, o sea, os técnicos, os filólogos, vale? Que se den de tortas, que fallen o que queiran, pero que nos elaboren unha gramática. Logo iso hai que valoralo, hai que sacarlo a calle, a gente ten que velo, temos que... E logo ya se le daría unha aprobación oficial e se convertiría en a gramática oficial de a fala. Consideramos que iso, consideran, sobre todo os técnicos, que iso é necesario, moi necesario. Entón, estamos en esas. Ya se han feito varios traballos, ya se han feito, están en unha fase prácticamente de finalización, porque nas últimas jornadas que organizamos agora en noviembre con o Parque Cultural de Diputación, jornadas sobre a fala que temos todos os anos, e precisamente le pregunté a quen que dijo, pues igual ahora a partir de marzo, abril, podíamos estar casi ya en unha fase de terminar. Hai discrepancias, hai galeristas, portuguesistas, pero bueno, eu entendo que temos que superar un pouco esas cuestións e ser, por lo menos é a miña opinión, e ser eficaces e ser prácticos. Levamos 30 anos que se vende aquí, que se vende alá, que se é o galego do siglo XII, que se é o portugués de aquí, que se é non sei cual. A nós ya iso ya non nos interesa. Nos queremos avanzar e queremos afianzar e que a fala teña uns pilares... Un futuro. Exacto, que poda facer que bueno, que en outros 12 siglos siga, ¿no? Porque senón o camiño que leva pode ser destructivo, autodestructivo. E o que te digo, mellor dentro de 25 anos ou de 50 anos, quizás non tanto, dentro de 25 ou 30 anos, a fala que se oiva en aquel momento non sea realmente, non sea ni parecía a fala que hai, Como é a relación, comentabas antes da Junta de Extremadura, como é a relación da Junta para os tres povos global? A Junta non ha feito prácticamente nada do tema, e non vou a mentir. A Junta declarou a fala ben de interés cultural, ben inmaterial, e nada máis. Iso non ha suposto prácticamente nada. Vas a falar con eles, todo, sí, aquí estamos para colaborar, tal, pero realmente non ha suposto nada. Nada. De feito, os deberes que tiña a Junta, como te dicía antes, que debería haber presentado a Comisión Europea de cousas que ha feito, es que non ha feito nada. Todo é a iniciativa de por aquí, de algún concellos, de gente de asociación, o Lagarto, nós, tal, o outro, que vai as escuelas, que sí que é verdade que o profesorado, vas a ver a directora do instituto, que encima non é falante, que ya fala. Elsa, pois han feito moitos traballos con a gente joven, con os chavais, tanto en primaria como en secundaria, porque encima o Instituto de Valverde recolle aos zagais aos meninos de os tres lugares, de Valverde, das Sellas e de San Martín, o sea que o instituto é, noso instituto é para gente falante, é territorio fala. E bueno, pois a verdade é que moito non han feito. Esta Diputación Provincial, que bueno, si empezamos a escarbar é posible que tamén aí teña algunha parte de financiación á Junta, que a través do Parque Cultural pois nos dá todos os anos unha cantidade para facer unhas jornadas. Queremos variar iso, porque non consideramos que bueno, que iso hai que facerlo de outra forma. E aí estamos. E acabamos este noso percorrido nas Sellas, ou Eljas, pero comúnmente coñecido polos veciños como as Sellas, disfrutando do enterro da Sardiña, convidados polo mesmísimo alcalde Toño Bellanco. Unha maravilla disfrutar con eles, falar con eles na propia Praza da Vila. Bueno, estamos nas Sellas, en pleno enterro da Sardiña,
con xente moi importante daqui das Ellas, da Terra Lagarteira. Saudamos a Toño, alcalde, e a Elvira, dixécheme, Leticia, perdón, a concelleira de Cultura. Moi boas. Boas, aquí estamos intentando fer o mellor posible, dándole a xente de comer as sardiñas. Moi boas tardes, aquí desde as Illas, Aula do Fuguiño. Unha maravilla falar con vos, eu creo, na variedade máis próxima ao galego, paréceme, falando con xente de Valverde e de San Martiño, pero bueno, vendo un pouco onde está as Ellas, aquí en plena montaña, parece que os lagarteiros que vos mantuvestes un pouco máis apartados do mundo, non? Para ben e para mal. Sí, a verdade é que creo que aquí os lagarteiros manteñemos moi ben a fala e esperemos que siga manténdose durante moitos anos máis e que todo isto non o perdamos nunca. De onde ven o de lagarteiro, Antonio? Lagarteiro, dicen que como aquí hai xente das Ellas, antiguamente se comía moita carne de lagarto e os dos lugares do lado de Daimos ven chamando lagarteiro. É o gentilicio que temos e o levamos a moita honra. Sí. Digamos un pouco de cando épocas pasadas, tamén na Serra de Gata houve moitas dificultades e había que comer o que había, lagartos. Sí, ven dai, a través dai. Bueno, tamén o intercambio que tiñamos aquí, intercambio de contrabando aquí con Portugal, porque estamos moi cerca de Portugal tamén. Estamos vendo a forza da comunidade, aquí como é unha maravilla ver hoxe todo, bueno, parte do pobo aquí reunidos, bueno, un pouco desde cultura, como se valoran este tipo de eventos, Leticia? Pois a verdade é que son tradicións que se levan fendo durante moitos anos, que sempre se fai o enterro da sardiña o día do mércoles de Cinida despois de Carnaval e, bueno, pues queremos que estas tradicións non se perdan e le damos sardiñas para todo lugar que queira participar e ya está, para que se sigan estas tradicións. Falábamos antes off the record, sin gravar, Antonio, dicías que aquí todo o mundo fala, é dicir, a grandes e pequenos hai unha tradición moi grande de manter a lingua. Sí, aquí sobre o 99% da xente fala, porque somos, quitando o carbón que ha vindo de fora, pero que aunque non falan os pais, pero os fillos si falan. Se vai pegando ao de la escuela con os de aquí, pues falan todos a lagarteiro. E un pouco, bueno, pues, que diferencias hai tamén cos outros povos, cos dialectos ou cas falas valverdenses valverdeiro e mañego, perdón, como vedes un pouco a diferencia? É riqueza, hai que unificar, está aí o debate, cada un que fale como poida? Sí, a ver, ao final cada un temos as nosas variedades e iso ao final é o que nos fai únicos, non? Pero nos entendemos entre nós, habendo esas diferencias, nos seguimos entendendo, así que o veo ben. Bueno, a ti, si de oídas, o teu acento, o teu sotaque, que diría o portugués, parecese máis a un astur leonés, pareceme si máis con us, e o teu, non sei se é, Antonio, que tes máis contacto con Galicia, pareceuseme máis galego, no. Digo, un pouco, cando un pouco falas ca xente da... Non, solo falar bastante con xente de Galicia tamén, por iso a veces que meto algunha palabra galega, pero moi ben. Nos entendemos perfectamente con os galegos. Bueno, suele vir tamén por aquí Quique Costas, que é da Universidade de Vigo, trae alumnos tamén. A que mandamos un saúdo porque nos deu parte destes contactos, un auténtico fenómeno. Moi boa xente tamén. Sí, falábamos tamén con Alicia, falábamos con Alicia Manso, que está, bueno, tamén unha institución a nivel académico de todo este tipo de cousas relacionados ca fixo unha tese sobre o léxico da fala e demais. Bueno, tamén é o que nos di que non hai que poñer etiquetas, é dicir, que si astur leonés, que si galego, que si portugués, que máis ten as influencias, o caso é que a fala que se mantuvo viva e que aínda está en pleno 2024 con forza. Sí, a verdade é que hai xente se queda sorprendida de que o sigamos falando a día de hoxe, vamos, desde fai un montón de anos e sobre todo que nos sentimos, que estamos moi orgullosos de seguir falando, porque hai moita xente pois, que ha perdido a fala que tiñan ou como falaban por meu ou Belgoña. Sin embargo, nós, a donde quiera que vaya, se temos que falar en Madrid, se fala, se temos que falar en Suiza, pois falamos tamén. Sí, como é a relación con outra xente de Cáceres, Toño? Ben, nos perfectamente. No, por exemplo, a nivel político, e cando vou
afora aos comités do Partido Socialista, e iso sempre le falo o lagarteiro tamén. Tento sempre metele a cuña. Cando foi do virus, do COVID, que nos entrevistaban todo día pola radio, que falaba noticia pola radio, pola televisión, sempre le metíamos unha cuña falando do lagarteiro. Pero a xente, ya se coñece bastante que falamos lagarteiro. Sentidirvos como unha especie de museo ao final con patas todo o día que vos están dando a matraca, vos queredes vivir tranquilamente na vosa fala, non? Non, home, a nos a verdade é que desde que se fideran os dicionarios da Diputación de Cáceres con a axuda dos 3 colegios de Valverde, San Martín e da Sella, pois a verdade é que despois que se fide outro dicionario máis, iso la dá o mutuo a coñecer a nosa fala e que hai xente que cada vez se está interesando máis. Tamén desde a Escola Oficial de Idiomas tamén se han proposto cursos para docentes que ao final iso dá un mutuo hincapé en que a xente coñoza este gran tesoiro que temos, non? Que queremos que non se perda. Bueno, xa me contades un pouco que en Cáceres ou en Madrid metedes a cuña de lagarteiros. Que pasa con Galicia e con Portugal? Ás veces que tendes moita relación con Galicia, porque incluso estamos vendo que hai matrimonios, hai xente galego por aquí que se coñeceron en Suiza, contábasme antes. Cando ides a Galicia ou fostes a Galicia ou a Portugal, intentades tamén deixar aí o toque lagarteiro? Sí, nós sempre cando vamos aquí, por exemplo, que vou máis a Portugal, eu sempre falo lagarteiro, eles me falan portugués, e lagarteiro, e hai xente que vai a Galicia, pois o mesmo. Eles non cambian os portugueses non cambian a unha especie de portuñol? Non. Continúan en portugués? Non, porque nos entendemos perfectamente. Digo porque hai esa tendencia, non, do portugués moitas veces de intentar tirar para o español, falar esa especie de portuñol. Non, o que pasa é que os daqui da zona, como ya nos coñecen estes lugares, pues falan eles falan o portugués e nos lagarteiro e nos entendemos ben. Con Galicia, Leticia, tes algunha experiencia de ir por ali? Contábanos Diego en San Martiño antes de algunha vez que foi por Galicia e intentaba falar o mañego. Bueno, xente que lle falaba en galego que decía serás da montaña, de Lugo, de Ourense, dos Ancares, de tal, non? Pasouche algunha anécdota por Galicia? Sí, tamén, porque, por exemplo, estive fendo o Camiño de Santiago e tamén falaba así nos bares, cando parábamos a tomar algo, tamén falaba e tamén nos chegoren aí deles, que de que parte de Galicia éramos. Moi ben. E o futuro, como vedes o futuro próximo, Toño? O futuro se ve a nivel lingüístico moi ben, porque nos aquí seguimos falando, todos pequenos, todos eso, siguen falando. Leticia, por exemplo, é profesora maestra de infantil, e ela os pequenos 6, aunque non son falantes, de vez en cuando le mete tamén a cuña para lá. E nos colegios que ha estado, aquí na provincia de Cáceres, nos colegios que ha estado, le ha dado clases de lagarteiro tamén. Porque hai cole en Valverde, hai cole en As Sellas e en San Martiño. Sí, e este ano estou nos Follos, pero o ano pasado que estuve en Valverde como maestra, ella intentaba... Os Follos Portugal, para que non... Ollos... vale, porque tamén en Follos non hai Follos do lado portugués que me comentabas en Sabugal. Sí, Follos, non, Ollos, daqui da provincia de Cáceres. E claro, este ano, pois, ali non hai xente con a que poida falar, pero en Valverde, como estuve ano pasado, ele falaba aos meninos e os que eran de fora, pois intentaba aí dele, pois, palabras, pois, non sei, está chovendo, e logo lo idea en castellano para que entenderan e para que foran aprendendo as palabriñas ao final básicas do día a día, pero que sempre o levamos aí. En que traballa principalmente a xente nas Sellas? No campo? Agricultura e no campo, máis ben. A agricultura e campo, e a ganadería e iso de todo. E que expectativas hai un pouco desde a alcaldía, desde a concellería tamén, de que cambien un poquinho as cousas, como vedes a situación, para que se instale xente de fora ou con teletraballo, para que se fomente o turismo, non sei por onde poden ir as cousas. Sí, un pouco de turismo tamén, estamos tamén fendo miradores, estamos fendo rutas, nos han declarado tamén a festa das castañas, as borrallás, festa de interés turístico regional. Intentamos felo así, atraer o turismo. A parte, estamos agora tamén traballando para facer unha residencia para xente maior tamén, que non temos, que tamén daría puesto de traballo aquí. E tamén estamos o castelo, tamén o estamos preparando con diferentes fases, já hemos tido unha fase de excavación, agora se vai a restaurar a Torre Rionda e esperamos que o día da mañán podamos fer unha plaza aí, pois para que a xente tamén veña a visitarnos e organizar aí teatros, conciertos, mercados medievais.
O produto local que está moi de moda, a etiqueta propia, como fan moitas veces, eu que sei, no Jerte, co tema da cireixa, o queixo, na zona do Casar, aquí que hai? Aquí aceituna. Aceituna que é o que máis hai para fora. Aceituna e ganado, gado que hai na serra por todos sitios. Ganado de carne, porque de leite non, de carne. E a emigración, contábasme antes, Suiza, sobre todo? Sí, Suiza hai moita xente de aquí. Bueno, desde aí se ha vindo a coñecer moita xente que se han feito matrimonios de aquí das illas de Galicia, que hai, non sei, muitísima xente. Depois temos xente tamén en Francia, Alemania, Holanda, onde tamén temos moita xente en Argentina. Porque en 6 tempo emigraron máis de 40 familias de aquí. Porque agora mesmo nos están pedindo as actas de nacimento de 6 abuelos, 6 bisabuelos, para que le mandemos para fer o pasaporte español. Muitísima xente. Tal cual como en Galicia, que xa sabedes que primeiro foron para Argentina, e despois acabaron indo para Europa. Estamos tamén con Antonio de Cortegada, que leva aquí media vida sendo xa medio lagarteiro, non? Sí. Que te sintes, máis lagarteiro ou máis galego, ou medio? Bueno, 50-50. Como se che deu por acabar aquí? Emigración. En Suiza, estábame comentando o alcalde. Sí. Entón conociche a media naranxa alá e dixeches, vámonos despois para falar un pouquiño ali ás ellas, non? Claro. Viño pa aquí, non quiso ir para Galicia, non quiso. Moi ben, pois nada, cal é o vosso propósito deste ano 2024? Que é o obxectivo para xa? Sí, que teñamos un millor ano. O ano pasado non estuvo mal, pero millor. Esperemos que le metamos man a residencia de os maiores, que empezamos a tirar para dentro o máis pronto posible, e que a todos nos vaya ben e que saia todo ben. Faltábame unha, que non se me vaya, a relación ca Junta, a nivel da fala, como está a cousa? Sentidesvos medianamente respetados, queridos, ou tratanvos como unha especie de isla aí apartada? No, agora ha cambiado moito, como ha cambiado o goberno da Junta de Extremadura tamén, ha cambiado bastante. Antes tiñamos aí a man, chamados o teléfono e tal, rápido. Pero agora pido, como alcalde, pido entrevistas e vai para largo. O que sí nos está apoiando moito a Diputación Provincial de Cáceres, que nos edita folletos, nos edita libros, nos fai o Día da Fala tamén todos os anos, e colabora moito. Porque non hai moito, o da fala non hai moito, digamos, non é algo transversal, independente do partido que goberne, non? Non. Habendo un tinte político ou outro, hai máis ou menos achegamento. Miran, claro, sí, miran sempre. Sí, se nota. Moi ben, pois moitas gracias aos tres, que disfrutade da sardiñada e vivide en Lagarteiro e longa vida a fala. Graciñas. Gracias, moita soide. Moita soide e gracias a vos. Soide a vos. E sorti. E a todos. Sorte a todos. Sorte a todos. Que te vou dicir, ven a comer un pinchiño que agora está aquí. Bola. Se non... E ben, ata aquí esta primeira parte da fala, que aínda nos espera unha segunda parte na que tocaremos aspectos académicos con grandísimos convidados, como é o caso do que xa escoitastes, nomeado por moitos, o grande precursor dos estudios da fala, como é Quique Costas. Deixamos isto para unha segunda ocasión, como digo, desta serie de capítulos do Marco e desta primeira edición dedicada á fala do Xálima. Esperamos que vos gustase o programa. Como sempre dicimos tamén no Galiportus, estamos en Radio Ariz 107.2 da FM e desta vez, sobre todo nas plataformas iVoox, Spotify, Podgalego, Apple Podcast, tamén no correo galiportus.podcast@gmail.com. Nada máis, un saúdo, marchamos co tema que xa escoitastes ao principio. Trátase do tema da banda de Balbina, como non podía ser doutra maneira, chamase O Marco. Chao, até a próxima.